Eu de verdade que o intento, sempre que remata o tempo tento aparecer cun sorriso nos beizos e con boa cara, pensando que se confunden, pero non se confunden. Malia que xa comeza a primavera, imos ter de novo unha fin de semana pasada por algo de auga. 7:53, Miguel López, Unión de Consumidores de Galicia, moi boas. Hola, moi boas tardes. Asiña coñecemos e preguntamos e respondemos dúbidas no consultorio sobre a reserva de prazas para que os cativos poidan ir á escola, que non sempre é a que máis nos convén. De feito, estes días hai moitos cabreos, moitos enfados nas casas, porque que non me toca, non podo, non me deixa, non hai sitio. Efectivamente, ese é un dos problemas. Cando entramos en procesos de admisión, temos que falar dun procedimento regulado, que probablemente é unha das cuestións que se pregunta moita xente, non? Se realmente está ben baremado ou está ben regulado. Deixame un momentiño tratar o tema dos comedores escolares, que esta semana, claro, esta semana saiu o Conselleiro de Educación dicindo que a partir do vindeiro ano subiría o que hai que pagar pola comida nos comedores escolares, un de cada 4 nenos terá ademais que pagalo íntegramente, cambia un pouquiño o sistema de pago, dependerá moito das rendas, e hoxe, pola mañá, alguén comentaba, pero se nos apagábamos o comedor, como que... Porque a cousa era que antes nas cidades, cando o comedor era o do Concello das Ampas, había que pagalo, xa. Efectivamente. E a Xunta pagaba o rural, que agora terá que pagar. Que ahora, efectivamente, vai ser, digamos que a cuestión, desde logo, desde o noso punto de vista máis significativa, está en que, efectivamente, ainda que se faga referencia a cuestións de ingresos, de capacidade económica das familias, creo que non pode, desde o noso punto de vista, creo que non podería seguirse a descuidar esa circunstancia da distancia tamén ao domicilio familiar. Efectivamente, cando falábamos do rural, sobre todo, pola distancia que hai e, polo tanto, a imposibilidade de moitos dos nenos de poder realizar esa comida ou de poder realizarla a tempo e unhas condicións medianamente boas. Cando subemos, cando escoitamos as declaracións do Conselleiro, moita xente, moitas familias pensaron, bueno, non temos moitos cartos para poder pagar a comida, levamos o tupper. E hoxe mesmo a Xunta di que non permitirá que haxa tuppers nos colexios, nas escolas, nos comedores, porque di que non son quen de garantir os principios, exactamente estou lendo, os principios de calidade alimentaria da comida feita nos fogares. Vamos a ver, efectivamente, cando falamos de calquera situación que supoña a inxesta de alimentos dentro no espazo do centro educativo, derívase unha responsabilidade, a propia responsabilidade que ten o punto de vixiar que os alimentos que están a comer, que están a inserir os nenos, contan con todas as garantías. Isto que pone manifesto desde o noso... Claro, que os nais os pais para a comida ben, claro. Evidentemente. O que pone de manifesto é que realmente está habendo unha falta de planificación moi importante. Non se pode simplemente pensar en cuestións económicas, en cuestións de números, sen ter en conta a idiosincrasia e as características de moitas familias e de moitas situacións de moitos nenos que na nosa comunidade autónoma teñen que desplazarse, teñen que facer moitos kilómetros para ir ao colexio. E moitos deles que incluso non teñen posibilidade real de acudir á casa, no entanto, a mediodía, e facer esa comida, e poder facer esa comida. Creo que a referencia, o vencellamento que había ao transporte, a gratuidade ao transporte debería seguirse realizando, sobre todo neses casos de maior dificultade. Se facemos referencia á capacidade económica, creo que non podemos esquecer que xa, segundo a capacidade económica, se están a pagar impostos e quizáis é aí onde máis habría que incidir, é dicir, efectivamente, na capacidade económica de cada unha das familias e de cada suxeito para que os impostos que paguen e axuden efectivamente a dotación económica dese servizo público permitan que aquelas persoas que están en situacións non só económicas máis desfavorecidas, senón tamén en condicións sociais tamén máis complicadas poden seguirse favorecendo desta situación. Quen pode pagalo non ten maior problema para pagalo, a cousa é cando non se pode pagar, aínda que tamén afirma a Xunta que non hai que preocuparse, que hai bolsas de abondo para que a xente pagará segundo en función da renda. A verdade é que se queremos facer casos prácticos é moi fácil, é moi doado sacar unha casuística na que nos poda parecer que solamente van a pagar aquelas persoas que teñen moitos recursos, pero tampouco é tan complicado buscar supostos nos que, por exemplo, nunha familia monoparental con 2 fillos e a súa capacidade económica probablemente non sexa tan significativa, non sexa tan importante en que queda máis remedio que acabar pagando. Ademais que non sei que criterios de renda vanse establecer. Os do ano pasado, que mellor a situación cambia, tamén a verdade é que acaban recentemente publicados, estamos falando da semana pasada e falamos... É unha última cousa, se alguén está agora mesmo pensando é legal que non me deixen levar o tupper? Porque, segundo contan, non deixaron facelo por garantir estes principios de calidade alimenticia. A verdade é que na orde que se publicou a semana pasada, se non me equivoco, é do día 12, non se fai referencia todavía non se facía referencia a esta situación. Por lo tanto, a día de hoxe teríamos que
teríamos que supoñer un pouco que tería que haber unha nova modificación, unha regulamentación que especificamente fixese esta prohibición. Máis dúbidas aí están nas asociacións de consumidores para intentar chegar a puntos de acordo. En principio intentar aclarar, polo menos cale a nova regulación. Pois non saímos da escola porque haberá moitos rapaces que agora mesmo estean na casa e o ano que ven, por estas datas, estean xa na escola. Para iso hai que ser previsor e reservar praza. Comezamos, che parece, a responder as preguntas dos espectadores? Veña, non, antes, un poquinho antes de responder as preguntas, perdón, imos entender como son as puntuacións, que é algo que seguro que as familias están afectas, pero mellor a xente non entende moi ben. Como podemos optar unha praza? De acordo co publicado no DOGA do 15 de marzo deste ano, existen 9 criterios que determinan o baremo para acceder a un ou outro centro público de educación infantil ou de primaria. O primeiro será a existencia de irmáns matriculados no mesmo centro, 8 puntos por un irmán e, no caso de ter máis, 2 puntos por cada un. Tamén no caso de que un dos proxenitores ou titores traballe nese centro acadarán 3 puntos, non acumulables no caso de que os dous pais traballen no mesmo centro. O seguinte criterio será o de domicilio familiar, no que obteremos un máximo de 6 puntos se se atopa na área de influencia do centro e de 3 se é limítrofe. Tamén obteremos puntuación por proximidade ao lugar de traballo acreditada, cun máximo de 4 puntos se está na área de influencia e 2 se é limítrofe. Outro criterio será o de renda da unidade familiar, tendo en conta o exercicio fiscal anterior en 2 anos o ano natural no que se presenta a solicitude. Por este concepto obteremos 3 puntos se a renda é inferior 0,5 veces o IPREM, 2 puntos se é igual ou superior ao 0,5 e menor ao 0,75 e 1 punto se é igual ou superior ao 0,75 veces. As familias numerosas poden obter ata 3 puntos por esta condición se se trata de familia numerosa de categoría especial e 2 se é de categoría xeral. As familias monoparentais obterán 2 puntos de valoración. De acreditar unha discapacidade superior ao 33%, podemos sumar ata 4 puntos se o discapacitado é o alumno, 3 se é algún dos proxenitores ou titores e 1 punto se se trata do irmán do solicitante. A maiores, cada centro poderá establecer un criterio complementario consistente en circunstancias relevantes apreciadas xustificadamente, publicado antes do día 1 de marzo. A valoración deste criterio é de 1 punto. En caso de empate, resolverase atendendo a mellor puntuación en cada un destes apartados seguindo esta orde. Existencia de irmáns no centro, pai ou titor que traballe no centro, proximidade do domicilio familiar, proximidade do lugar de traballo, renda, familia numerosa, familia monoparental, discapacidade e criterio establecido polo centro educativo. Para os que non temos fillos, isto é unha tolería tal que hai que facelo con calculadora na man, pero algo que agora mesmo están vindo na casa milleiros e milleiros de persoas, de familias. Sí, a verdade é que pode resultar así a bote pronto, sobre todo despois de tanta información, moito máis complicado. Pero que é o que hai que facer, claro. Tamén é certo que ademais todos coñecemos, non nos imos facer os parvos, porque todos coñecemos que feita lei, feita trampa, e que durante moitísimos anos aí viñeron moitas queixas de que era máis ou menos sinxelo trampear algunhas desos requisitos e obter máis puntos. Sí, sempre se fixo algunha referencia, por iso o que se pretendeu nos últimos anos foi corrixir, sobre todo en cuestións relacionadas co domicilio, que queden perfectamente determinadas o que son, efectivamente, que son as áreas de influencia tamén, cal ten que ser o domicilio que se compute con que tempo de antigüedade se ten que establecer ese domicilio. Tamén, cando falamos de renda, como acabamos de escoitar, non se fai referencia aos ingresos ou ás declaracións da renda do ano do exercicio xusto anterior, sino de 2 exercicios cara atrás, precisamente para evitar que se poidan facer determinadas manipulacións, determinados cambios. E se alguén minte a cada praza, pode ter problema despois? A verdade é que non tive a ocasión de coñecer polo detalle todavía esa orde, pero evidentemente estamos a falar de unha falsidade na información que se facilita e, polo tanto, non sería en absoluto extraño que como mínimo que se sancionase coa perda, evidentemente, de todos aqueles puntos. É injusto para os demais, claro. Aquí xogamos todos na mesma liga ou non xogamos. Evidentemente. Imos cos preguntas, Miguel. Teñen os mesmos dereitos de praza os nenos nos colexios que lle pertence, inda que veña doutro centro?
Bueno, a verdad que creo que é unha pregunta un tanto complexa. Vamos a ver, creo que deberíamos deixar claro o que é o dereito en principio que temos ao centro que nos corresponde. Que falamos do centro que nos corresponde en principio é o que se chama o centro adscrito, é dicir, cando os nenos comezan curso en determinado en educación infantil e se les adscribe determinado centro de primaria, cando están en primaria, determinado centro de secundaria, o que se pretende é que teñan xa garantida a continuidade dos estudios nun mesmo centro ou ben en distintos centros en que teñan que facer reserva de praza ao longo dos distintos procesos ou das distintas etapas educativas. No caso de que se produza algún tipo de traslado, ben sexa dentro da mesma localidade ou ben fora, teríamos que distinguir cando se produce unha circunstancia de traslado dentro da mesma localidade e non resposta a unhas circunstancias de acoso ou de violencia de xénero, violencia doméstica, etc. Neste tipo de situacións haberá que fundamentar e justificar cal é a causa que fundamenta esa solicitude de traslado. Se falamos de traslado desde fora, desde outra localidade, xa se prevén eventualidades que permitan aumentar tan un 10%, se non me equivoco, o número de prazas de centros sostidos con fondos públicos. Por tanto, centros públicos e tamén as unidades concertadas de determinados centros. Imos cunha un poquinho menos específica, pero que todos precisamos resposta. Bueno, la pregunta es, ¿quién establece los criterios para las plazas públicas en los centros educativos? ¿Son los mismos centros, sí? ¿O si existe una normativa xeral a la que hai que ajustarse a ela? A moita xente pregunta, non enfadada, pero sí, é un tema que toca. Claro, que é a resposta, xa... Bueno, acabamos de velo precisamente cando falamos de centros sostidos con fondos públicos, é dicir, públicos e centros concertados, cal son as normas de baremación que van a determinar o acceso ou a admisión de determinados dos alumnos nos centros. Se falamos dos centros privados, xa son exclusivamente privados, son esos que teñen a capacidade para determinar cal son eses requisitos, pero tamén han de ser públicos, é dicir, que non teñen que basearse sempre en criterios obxectivos e que permitan, polo tanto, tamén facer unha clara... Non poden dicir non por non. Ti non, ti sí, non, efectivamente. Teñen que ter, igual que falamos de calquera sistema de admisión en calquera establecemento, xa non solamente falamos de centros educativos, as normas de admisión sempre teñen que ser obxectivas. Que o mesmo que xustas? Que o mesmo que xustas? Non é que xa non se trata de que sexan xustas, pero si polo menos obxectivas, é dicir, que concorramos todos nas mesmas condicións, é dicir, que non se trate dunha maneira, se lle dé a prioridade a unha persona por cuestións puramente subjetivas. Xa. Imos con outra pregunta, que hai moitas dúbidas, Miguel. En caso de que os pais se separen, a que centro ten que ir o neno? Xeográficamente, a casa do nai ou a casa do pai? Pois, en principio, temos que atender o domicilio do menor. O domicilio do menor vai a ser, en principio, aquel no que este evidentemente tensado. Vamos a falar de a quen se lle... Normalmente vamos a pensar a quen se lle adxudicou a... que se lle... que ten a custodia. A garda de custodia do menor, efectivamente. Claro, pero vou complicar un pouco máis, porque penso eu que se hai custodia compartida e o rapaz vive 3 días na casa do pai e 3 na casa da nai, boa pregunta, porque é unha cuestión que creo que a días de hoxe está sen resolver. É unha cuestión que de hoxe non está resolta na normativa vixente. É certo, cando falamos de domicilio, sempre, de persoas físicas, sempre se utiliza un criterio que é o mesmo que se adoita utilizar en materia fiscal e o mesmo que se adoita tamén utilizar en materia sanitaria. Dir aquel no que permanece máis de 180 días ao ano, pero efectivamente, como dis, pode acontecer pois que realmente prácticamente estea a par na vivenda do pai ou na vivenda da nai. Nese caso, creo que teria que decir que penso que non hai unha solución clara para esas situacións. Pois, home, se cada vez a custodia compartida é algo que tentamos todos pelexar para que se dea con normalidade, debería estar resolto. Sempre pode estar solucionado porque o propio menor pode ter un domicilio establecido ou fixado, sexa na residencia do pai ou sexa na residencia da nai. Evidentemente, a cuestión sería cando non conta con un domicilio, non está censado especificamente nunha vivenda. Bueno, cando hai custodia compartida, presupoñemos que hai boa relación entre o pai e a nai e que buscarán o mellor profilio, non? Presupoño que é unha cuestión que se resolverá simplemente con unha cuestión censal, simplemente no padrón. Xa. Imos cunha máis, Miguel. Que hoxe vimos... Xa non temos tempo. Ai, bueno, 8 e 7, Miguel, dá para moito isto, verdade? Dá para moito, non? Que é o que máis protesta a xente? Cando vai onde a vos a falar dese tema, é algo que...
Non, realmente o que ten a xente o viña tendo un descoñecemento bastante significativo das condicións, precisamente das normas de baremación que se establecían ou da puntuación, para que nos entendamos coloquialmente, non? Precisamente porque se votaba quizáis en falta unha información clara, accesible, como acaba de darse agora a través de televisión. Se tes outros fillos, xa máis ou menos estás afeito, pero para as parellas que teñan un primeiro fillo... Pero tamén as cousas foron cambiando moito aquí, que decir, de hai unhos anos, pensa, cando ti estudiaches ou cando estudiei eu, que seguramente que fai máis tempo todavía, este tipo de cousas normalmente non acontecían, non? Incluso tiñamos a posibilidade prácticamente de matricular o noso fillo en determinado centro aquí, igualdade toda a mesma vida, non había ese tipo de problemas. Efectivamente, agora son moitas as cuestións que nos preocupan, interesanos que o noso fillo estudie máis preto da casa, que estea nas mellores condicións posibles, que tamén teñamos a posibilidade de conciliar a nosa vida familiar e laboral, que tamén é unha circunstancia que se ven producindo nas últimas décadas, tamén moito tempo atrás non se daba esa circunstancia, que había a posibilidade moitas veces de que algún membro da familia pudera levar ao neno ao colexo, incluso pudera ir a recoller. O sea, ese tipo de cousas son máis complicadas e, polo tanto, máis difíciles de conseñar e de compaxinar e, polo tanto, é normal que pretendamos todos cos mesmos dereitos, efectivamente, que se trate con xustiza a todas as solicitudes. Miguel Martínez, Unión de Consumidores de Galicia, que ninguén vaya a unha escola que non queira ir. Eso sería o ideal, pero non sempre pode ser. Efectivamente. Unha aperta. Ata a semana. Mil grazas por aclararnos tanto as cousas. Se teñen calquera dúbida sobre consumo, sobre este outros temas, Miguel está con nos cada semana, a Unión de Consumidores de Galicia, a revista da tarde @crtvg.es, poden propoñernos temas, dúbidas, problemas, queixas, e aquí está o noso experto defensor dos consumidores. Imos